O PSOE da Pobra aposta por Patricia Lojo para ser a primeira alcaldesa nas eleccións do 28M. Patricia Lojo, a cabeza de lista do PSOE da Pobra, presentou onte de forma oficial a súa candidatura para as municipais de maio. Quero pedirvos hoxe que confiedes no Partido Socialista, porque somos a única forza que demostrou con feitos que está disposta a tender a man, a traballar por este concello, sen reservas, a antepoñer os intereses dos veciños e das veciñas aos propios e a deixarnos a pel por unha Pobra de benestar e de progreso. Fixo nun museo de Valle Inclán ateigado de familiares, veciños e compañeros de partido doutros municipios, como o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, ou o de Ames, Blas García, e tamén o secretario da organización, José Manuel Laje. A candidata socialista á alcaldía da Pobra salientou a importancia de coidar das persoas con máis dificultades. A min, a política ten que ver, nin máis nin menos, que con mellorar a vida das persoas que nos rodean. E ten que ver con mellorar a vida moi especialmente das persoas que atravesan maiores necesidades, daquelas que unha e outra vez pasan desapercibidas, das que se atopan nas situacións máis vulnerables. A cara visible do Partido Socialista Alcaldía da Pobra ensalzou onte o seu equipo formado por homes e mulleres con ganas. Eu quero presentarvos ao meu equipo, a miña candidatura, un grupo de mulleres e de homes que decidiron sumarse a esta candidatura que defende, entre outros, tres valores imprescindibles. A continuidade, a renovación e o respecto, tres valores imprescindibles cos que o Partido Socialista buscará o voto o próximo 28 de maio para que a Pobra conte coa primeira alcaldesa da súa historia.